Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, primeiro día do mes de outubro, mércores día 1 de outubro, na radio e na televisión de Cerceda. Leximos a falar de Cerceda Tapea deste fin de semana, saberemos cando, como é, e tamén de sábados de baile, que se recupera para este próximo sábado. O domingo hai teatro, a obra que a pasada fin de semana estaba programada pasouse para este domingo que ven. Hai teatro e saberemos cal e a que hora. Falaremos tamén da renovación do DNI e tamén do escritor cercedense Ramón Vilar Landeira, que continúa coa presentación do seu novo libro, neste caso na comarca de Ordes, e vai a ser ademais en Ordes. Falaremos do Bos Días Cole, tamén falaremos de que o Concello reforza o programa de envellecemento activo, da ITV de Maquinaria Agrícola, das axudas para a escolarización, que está en plazo agora de xustificar, e xa no tempo seguimos para mañán con tempo seco soleado, tempo anticiclónico e algo de brétemas, algo de nubes canto máis cerca da costa. O Concello de Cerceda organiza por primeira vez esta fin de semana Cerceda Tapea. Vai a ser o venres, o sábado e o domingo en colaboración con varios establecementos de restauración de todo o Concello. Hai unhas xornadas de degustación de tapas este venres día 3, sábado 4 e domingo 5 de outubro. Decirlles que comenzará o venres xa pola tarde noite, de 7 da tarde a 10 da noite, de 7 da tarde a 10 da noite comenzará o Cerceda Tapea, continuará o sábado ao mediodía de 12 a 3 e tamén de tarde de 7 a 10 e rematará o domingo dende as 12 ata as 3 da tarde. O precio por tapa é de 2 euros. Os locais participantes son a Taberna, a Estación, o Estanco de Meirama, o Parque, o Tío Pepe, a Tella, Golán, Morriña, o Panadeiro, Orlando, Bar Orlando e Bar Pallas. As persoas interesadas en participar e disfrutar destas tapas, ademais de degustalas, poden obter tamén premios a través dos rascas con premio sorpresa, como tamén se pode entrar presentando un cartón sellado en 3 dos locais participantes en un sorteo. O sorteo se levará a cabo ao longo da semana seguinte ao evento, é dicir, a próxima semana, e despois serán comunicados cales son os gañadores e se lles entregarán os premios o venres 10 de outubro. Poden encontrar un cartel en moitos lugares e tamén en internet, en as redes sociais do Concello. Poden encontrar el cartel coas tapas e os locais participantes. En este caso, entre estas tapas tan sabrosas, poden atopar tacos de carrilleiras, raxo con patacas de queixo, cachopín de rubia galega, bacallao, en este caso poden atopar tamén bacallao con patacas o sal, arroz con albóndigas, pulpo á feira con puré, aliñas de polo, o Perú, tostas de rixóns con queixo, pan bao con perdiz en escabeche, picetas con crocante ou tosta de centola. Aínda hai máis tapas que poden ver no cartel. Todo isto, Cerceda Tapea, disfruten delo este fin de semana, venres, sábado e domingo, e ademais de degustar estas sabrosas tapas, poderán participar en sorteos. Cambiamos de tema. Este sábado que ven comenzan os sábados de baile. En concreto, volven a ser os sábados de baile no Museo do Moucho, no local social de Cerceda, de 7 da tarde a 10 da noite. De 7 da tarde a 10 da noite. Este sábado, 4 de outubro, comeza co dúo Marineda, que se encargará de amenizar e de poñer a música. Logo, o 18 deste mes de outubro, volverá a haber outra co dúo Mar da Vila. No mes de novembro hai 2 sesións máis, e no mes de decembro tamén hai 2 sesións máis de sábados de baile. Este domingo hai teatro. A pasada semana, o pasado domingo, estaba programado esta obra de teatro que se tivo que aplazar e vai a ser este domingo. Teatro musical, homenaxe a Antonio Fraguas, coa obra Canta, miña pedra canta.
A música e literatura oral con Xoán Curiel e Charo Rita, en este caso coa obra Canta, miña pedra canta, pónselle música a algunhas cantigas do Cantigueiro de Cotobade, obra de Antonio Fraguas. De feito, o título tómase dunha cantiga recollida moi preto da casa do autor. Todo elo vai ser o domingo, este domingo día 5 ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal para todos os públicos, de entrada gratuita, Canta, miña pedra canta, homenaxe a Antonio Fraguas, teatro musical en Cerceda. En canto á renovación do DNI, se vostede está pendente de renovar o DNI, pode facelo no noso concello, quedan algunhas plazas aínda. O xoves da semana que ven, xoves día 9, será cando veñan a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI e tamén se o precisan o pasaporte. Xa se pode pedir cita na Policía Local de Cerceda e poden pedilo na planta baixa do Concello, nas oficinas da Policía Local. Aí daránlle hora e cita para ese día, xoves día 9 de outubro, onde tamén lles indicarán que papeles ou que requisitos precisan e o precio para renovar o DNI ou incluso tamén, como xa saben, o pasaporte. A modo informativo, volverán a estar en Cerceda o 3 de decembro. Máis temas, o escritor cercedense Ramón Vilar Landeira continúa coa presentación do seu novo libro, en este caso pola comarca de Ordes, pola nosa comarca. En este caso, Moncho Vilar Landeira sigue coa presentación da súa nova obra Nos estamos ben, non? Así se chama, despois de presentalo xa en Carballo e no noso concello, en Cerceda, agora fará o propio en Ordes. Será este venres que ven, día 3, este vindeiro venres, día 3, no Museo do Traxe, no campo da Feira de Ordes. No acto estará presente a presidenta da Mancomunidade de Ordes, Susana García Gómez, o escritor e director de Espiral Maior, Fernán Bello, e, evidentemente, o escritor Ramón Vilar. A obra xa se pode mercar nas librerías de toda Galicia. Lembren, chámanse Nos estamos ben, non? É unha obra publicada por Espiral Maior que contén preto de medio cento de textos que unen o xornalismo e a literatura. O noso veciño Ramón Vilar Landeira é de Rodís, licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, foi redactor na Voz de Galicia no Faro de Vigo e director do diario digital Vieiros. Na actualidade é profesor de Lingua e Literatura e publicou anteriormente, lembren, os televisores estrábicos no 2014 e Un peixe no parqué no 2019. Mais temas, falamos agora do programa Bos Días Cole de conciliación da vida familiar e laboral que comenzou a funcionar co comenzo do curso. Este ano como novedade non só no Colexio Cruces, sino tamén no Celso Emilio Ferreiro da Silva. En total son uns 50 alumnos os que utilizan este servicio donde acuden ao centro escolar antes do horario lectivo para estar atendido por monitores, facer actividades ou incluso se precisan tamén almorzar. O horario no Colexio Cruce de 7:30 a 9:30, cando comenzan as clases, e na Silva de 7:30 a 8:45. Se alguén quere, pois pode sumarse. Hai para todo mes, semanais ou de xeito esporádico. Continuamos agora con máis noticias. O Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores neste ano 2025. En este caso, o Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso, desenvolvese actividades, lembren, como talleres de memoria, ximnasia de mantenemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros ou os xas tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como o Antroido ou o Nadal, e diferentes excursións culturais. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecer a súa vida social e fortalecer a súa autonomía. O Concello aposta así por unha estrategia integral que combina o exercicio físico, a promoción de hábitos de vida saudables, a atención á saúde mental e a participación social. En este caso, a través da Concellería de Benestar, que dirixe Catrina Queijo, se destaca a importancia neste tipo de iniciativas e informan que todas elas comenzan xa a funcionar neste mes de outubro con normalidade, nos mesmos horarios que se viña mantendo nos anos anteriores. En calquera caso,
Moitas delas, taller de memoria, ximnasia de mantenimento, en forma corpo e mente, serán de novo nos mismos locais sociais que había xa o ano pasado, Meirama, Queixas, Xesteda, a Silva ou Cerceda, e van a comenzar xa neste mes de outubro, nos mismos horarios e lugares que o ano pasado. A ITV de Maquinaria Agrícola, pois falamos de que se vostede queren, aínda quedan sitio para pasar a ITV de Maquinaria Agrícola aquí en Cerceda. Estarán neste mes de outubro, dende o 9 de outubro ata o 20 de outubro, hai unha unidade móvil, ata o 21 de outubro hai unha unidade móvil, ou haberá unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control que se encarga da ITV de Maquinaria Agrícola. Como dixemos, está dende día 9 ata o día 21 de outubro pola mañán e polas tardes nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, en Cerceda. Hai varios días que só estarán pola mañán, en concreto só estarán pola mañán o día 10 e só estarán pola mañán, en este caso, o día 17. Se queren pedir cita, pois poden chamar o teléfono 981 92 80 80, 981 92 80 80 ou a través da súa página web sicitv.com no apartado de cita previa. O Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no mes de outubro, concretamente vai a ser o sábado 25 deste mes de outubro. O luns que ven, día 6, abre o plazo para inscribirse. Teñen que anotarse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello. Se levará o orden de inscripción, xa que as plazas son limitadas e gratuito. En calquera caso, lembren que será o luns cando abra o plazo para uns xornadas de micoloxía que serán o sábado 25 de outubro. Recordámosles tamén a todos aqueles que acadaron as subvencións municipais para a escolarización, é dicir, para material escolar, libros de texto e vestuario básico para este curso escolar 2025-2026, que teñen agora de plazo ata o próximo día 13 de outubro, ata o 13 de outubro, teñen de plazo para xustificalas, é dicir, deben de presentar no Rexistro Xeral do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica do Concello, deben presentar a documentación xustificativa do gasto realizado, principalmente serán facturas do gasto realizado para poder despois cobrar estas axudas. No caso de que non xustifiquen as axudas concedidas, evidentemente non poderán disfrutar delas. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68. En canto tempo, aínda durante a xornada de mañán xoves, continuaremos baixo a influencia anticiclónica. Con esta situación, mañán agardamos brétemas costeiras no litoral atlántico, pero despois no resto haberá ceus despexados ou prácticamente despexados, donde poderá haber algunha nube de tipo medio alta, pero non impedirán o paso do sol. En canto ás temperaturas, manterán os mesmos valores agás na costa, que baixarán por mor das brétemas. En canto aos ventos, serán frouxos de oeste-noroeste e poden ser moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.